Let's go outside. The snow is falling down and every child is happy. No final de 2021 queremos destacar un acción de solidaridade que a Quinta de Samallois realizou con a Cruz Vermella Portuguesa en Sabes. Acción para que familias carenciadas pudesen desfrutar de unha boa mesa, embora o obxectivo principal fose que o Pai Natal fizese sorrir as crianzas que comparecían. Gonna go inside and drink our chocolate by the fire, 'cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Esta é a nosa pequena homenaxe a eles e que as boas axoes se repetan. A todos, feliz ano 2022. Hola, Picatel. Ajudaste em casa, cortaste bem. Quantos anos tens? Boa, tu podes com o presente? Podes. Ok. Olha aqui, tem Gabriela. A Gabriela, está aí a Gabriela? Gabriela. Fechando a cama.